Como xa dixemos, a atmosfera é a capa gasosa que rodea a Terra. Dividímola en cinco partes, según as propiedades que presentan a diferente altura. Os nomes que teñen as súas capas eh, son as seguintes. Respecto de a superficie ata as zonas máis altas son a troposfera, que é a máis baixa, a estratosfera, a mesosfera, a termosfera e a exosfera. A altura que acada no seu punto máis alto, xa no límite co espazo exterior, é de aproximadamente 1000 km, facéndose cada vez menos densa preto do mesmo, preto deste punto tan alto, vale? É dicir, que cada vez ten menos aire. Dicimos que esta capa é moi fina a atmosfera respecto ao total da Terra, xa que tenso mil kilómetros de espesor respecto aos 13000 que ten o diámetro da Terra. Podes velo nesta gráfica que vos poño aquí agora. De seguido faremos unha pequena viaxe por cada unha destas capas para eh máis polo miúdo adentrarnos nas súas eh particularidades. Ten un espesor medio de 12 km, ainda que é máis grossa no Ecuador, onde mide 16 km. E vai diminuindo ata acadar os 8 km de espesor nos polos. A troposfera é a capa inferior da atmosfera. Contacta coa superficie da Terra, aquí o podes ver, que é onde nos vivimos e nela acontecen os movimentos verticais das capas de aire, de acordo, e que ocasionan os fenómenos meteorolóxicos como nubes, choiva, saraiva, lóstregos, furacáns, tornados, etcétera. Ten un espesor medio de 12 km e só alberga vida eh, nos kilómetros máis inferiores debido ás condicións de temperatura e a cantidade de oxíxeno no aire, xa que este oxíxeno diminúe ao ascender a altura. A medida que se ascende, diminúe a temperatura a razón de 6,5 grados centígrados menos cada 1000 metros, ata chegar a un mínimo de menos 70 grados centígrados nun lugar coñecido como a tropopausa onde se separa a troposfera da atmosfera. A medida que se ascende na atmosfera, diminúe a temperatura na troposfera, como dicíamos, 6,5 grados centígrados cada mil metros, ata cadar un mínimo de menos 70 grados centígrados, nun lugar coñecido como a tropopausa, onde separamos a troposfera da estratosfera. O aire, segundo ascendemos a troposfera, faise máis frío e máis denso, precisando cada vez menos espacio. Aquí temos unha imaxe, un vídeo de unha lámpara de lava que se chaman, e poderíamos facer unha analogía do aire con él. O aire quente, que, que provén da superficie terrestre e que ten menor densidade, pode subir ata ese punto, de igual xeito que o faría o aceite inmerso en auga ou nunha lámpara de lava. A medida que unha masa de aire sobe, acabando maior altura, vai arrefriando ata chegar a un punto onde o aire que sobe é máis frío co aire que o rodea. Aquí dáse a coñecida inversión térmica, pois encima temos aire máis quente e, polo tanto, menos denso. E así, o aire máis frío da troposfera, que é máis denso, non pode subir máis e quedase na tropopausa. É como se o aceite que sobe para situarse en riba da auga encontrase outro líquido menos denso en riba del, por exemplo, o alcohol. Xa non podería subir máis e quedaría a estratosfera sitúese en riba da troposfera ata cadar unha altura máxima eh, duns 50 km. Aquí atópanse capas ou estratos de gases que se moven horizontalmente, pero non verticalmente, como acontecía na tropopausa, xa que o aire que está por enriba é máis quente, e como xa expliquei no exemplo anterior, eh, o aire frío e denso non podería ascender máis. Aquí, na estratosfera, está a capa do ozono ou ozonosfera, que nos protexe eh, a nós e eh, o resto dos seres vivos da acción presudicial que ten a radiación ultravioleta procedente do Sol. Neste punto da estratosfera, a temperatura ascende ata case os 0 graus centígrados. Recentemente, Félix Baumgartner, do equipo Red Bull, saltou desde os 39.000 metros de altitude rompendo tres récords Guinness. Aquí o temos te des un link para acceder a máis información. Aquí. A capa por enriba da estratosfera é a mesosfera. A cada os 80 km de altura é onde observamos as estrelas fugaces. Aquí, a relación entre a temperatura e a altura volve a ser a mesma que na troposfera. É dicir, a temperatura diminúe conforme aumenta a altura. Por iso, diminúe outra vez ata cadar os menos 100 grados centígrados na súa parte máis alta. Conforme ascendemos máis en altura, o aire presente é cada vez menor e, de feito, esta capa ten tan pouco aire que só representa o 0,1% da masa total da atmosfera. Nesta capa existen moitos átomos ionizados, con carga, non neutros. Nesta capa, como dicía, é onde observamos tamén as estrelas fugaces, Estas non son máis que meteoroides que se desintegraron na termosfera. Que, e esta é a capa inmediatamente superior da atmosfera. Alí quentáronse a tarder polo roce coa atmosfera. Falarei agora da termosfera ou ionosfera. O nome depende dos autores. Úsase indistintamente, pero dos, dos dous xeitos estará correcto. Esta capa a cada os 500 km de altura, como podedes ver, no seu límite superior. E a temperatura volve a aumentar aquí ata os, cuidado, 1500 grados centígrados, un montón. A cantidade de aire que topamos é prácticamente nula, non poderíamos respirar. Na súa parte inferior existe unha subcapa formada por íons chamada ionosfera, en ela reflíctense as ondas de radio e telecomunicacións, como as de radio, televisión, telefonía, as do vosso móvil, vamos, etcétera. Gracias a isto, podemos enviar o sinal de televisión a outros puntos da Terra moi distantes, e podemos ver, pois, pues, un partido de fútbol que están en Australia e nós aquí en España. Outros tipos de ondas poden atravesala e chegar aos satélites e viceversa. Aquí é onde se producen as variantes auroras boreais, nas que o oceo se cobre de espectaculares xogos de luz e movimento como está apreciando. É unha pasada. Na ampliación deste vídeo, tedes e información de como se originan outro fenómeno maravilloso que atopamos aquí é o das nubes noctilucentes eh, que son nubes que brillan durante o crepúsculo tamén unha auténtica delicia a Estación Espacial Internacional a ISS que podes ver aquí eh, sobrevoanos a unha altura de aproximadamente 360 kilómetros É dicir, encontrase nesta capa da que acabamos de falar. As auroras boreais orixinanse porque o sol emite rayos ultravioleta, X e gamma, e estes son absorbidos polos gases da termosfera, que se quentan moito e alcanzan altas temperaturas e emiten deste xeito estas luces que estamos vendo. Os ións que compoñen a ionosfera formanse a partir de átomos de gas que reciben enerxía cando absorben unha parte da radiación solar, concretamente un pequeno espectro da ultravioleta, rayo X e gamma. Como consecuencia, algunhas das partículas negativas que forman o átomo saen espilidas, saen despedidas, quedando así átomos con máis carga positiva que negativa que é o que lle chamamos ionos. A última das capas é a exosfera que acaba os mil kilómetros de altura Fixadevos, unha altura enorme Ainda que isto, como ben vedes, non está moi ben delimitado Non punto no que xa pasamos ao espacio exterior non se sabe exactamente Aquí a temperatura non varía e prácticamente non hai case aire. É dicir, non podíamos respirar. Ali, sin un, un traxe aeroespacial, non poderíamos vivir. Neste límite que linda co espazo exterior, os gases están ionizados e experimentan máis atracción polo campo magnético terrestre que polo gravitatorio. Por iso, tamén lle damos a esta capa o nome de magnetosfera. A magnetosfera protexe a Terra do vento solar, desviando partículas energéticas que veñen do Sol e que resultarían dañinas en capas inferiores da troposfera onde nos vivimos. Aquí, as moléculas dos gases máis liseiros acaban unha velocidade que lles permite escapar caro espazo interplanetario sen que a forza gravitatoria da Terra as poida reter. Pero non teñades medo de que se perda o noso aire da atmosfera, non? Pois os gases que se escapan só representan unha pequenísima parte da atmosfera terrestre.